foi un arranxo que fixemos a partir das melodías de dous tipos de cantos, recollidos por dous ilustres estudiosos da nosa música galega, como son Mini e Nero. Unha das pezas pertenecen sendo o concello de Queizán. Queizán é un lugar que pertenece ao Cordo de Lugo. E outra peza, pois, según teño aquí na chuleta, pois, chamase Buenas noches, camarada. Esta, pues, cantaba antiguamente no parroquia que se chama Muxanceda, que pertenece a Mesía, na provincia de Coruña. Bueno, e agora, para seguir, mientras aquí acabamos de colo, claro, porque eu venimos a falar, poucas veces falo, pero cando falo de cor, digo, quedo simultado, cosas do directo. Entón, a seguinte peza que vamos a facer, é dicir, fixemos un pequeno paso por a provincia de Lugo e de Coruña, e agora vamos a Ourense, vamos a prova de Tribes. E vamos a tocar un tema que, bueno, se no público hai xente que toque banda de música, pois vai ser facer moi coñecido polo tipo de son que vamos a empregar agora. Este tema chamase Os 30 de Tribes, foi un cuarteto que houve moi famoso. Bueno, seguimos. Gracias polos aplausos calurosos, máis calurosos que casi fora, Eso que facía, decían que o fazer un día, pero eu creo que foi máis calor aquí que fora. Bueno, vamos tocar algo do país, vale? Vamos tocar algo do país. Qual do país? Non vou dicir país, só o segundo autor. É unha peza dun amigo noso que se chama Unha xornada con Masada, non sei ao final se deu o seu concerto ou non, non dixo se viña non, pero se non, que se deu por aludido, que non faga unha peza.
con un chisquiño, bailando en uruguayo, de apellido Vilariño, de apellido Vilariño, bailale, no hay ladrón. Ni palmas, ni nada, ni bailar. Llévanme para Brasil, llévanme, no quiero, llévanme, no quiero ir, llévanme, no quiero ir, ay, llévame de aquí, no quiero marchar para otra tierra, a otro lugar, a otro lugar, a otro lugar, llévame de aquí, no quiero marchar. Yo sé pobre
máis pequeniña e o noso poema, aplauso para Bombo, Paño ni Ponteresma. Para que isto funcione e sin complicación, aplauso para Xavi, o técnico de son. E foiche para Xavi, o técnico de son, pero que montou isto, aplauso para Ramón. Coas súas cancións, fainos chegar ás nubes, el é o gran gaiteiro, o gran Manolo Cruce. E disparas de giro, aí entra a Galicia, aplauso para fotos, agachada a Patricia. Estamos na catedral e o mellor dos lares, pido unha ovación e que viva Valadares.